lineal, sino que constantemente está reformulando o proxecto, co cual, a hora de preparar a presentación, pode haber conceptos que se repitan ademais, e algúns se vos fai repetitivo, ou se vedes que pasa moi rápido, pois me parades e falamos disso, vale? Pero basicamente eso, vou falar de Perspectiva Local, que foi un proxecto que preparamos hai cosas de un ano desde a cooperativa da que formo parte, que se chama Susella. Vale, somos unha cooperativa que coloquialmente, non sei se técnicamente se utiliza, pero coloquialmente somos o que se considera unha cooperativa de resistencia. Isto ven sendo que traballábamos os tres socios que formamos parte do colaborador. Traballábamos xuntos nunha productora audiovisual, na que éramos 30 empregados, os nosos jefes levaron a empresa ao tacho, e creamos a cooperativa para manter eses postos de traballo. Pensaron en tres empresas, no noso caso, escollemos o modelo cooperativista, o resto son SLs ou personas autónomas. Nos apostamos polo cooperativismo porque na empresa xa desenvolvíamos moitísimos proxectos de producción audiovisual xuntos, nas que sempre detectábamos que había unha diferencia salarial moi grande, que a participación era en niveles distintos, o sea, según o cargo que tiñas podes opinar, e se non tiñas ese cargo non podías opinar, pero comías igualmente o traballo inteiro. E nós, como estábamos cansados dese entorno de traballo, decidimos apostar polo cooperativismo, onde cada un ten unha voz e un voto, que se suele decir no noso mundo. Somos membros de COP57 e socios de Espacio COP. Espacio COP é unha das maiores asociacións de cooperativas daqui de Galicia, creo que somos en total 217, un 60 do entorno cultural. Temos como unha agrupación genérica, por zonas, por localidades, e outra sectorial. De cultura somos un 60. E, bueno, a finalidade da productora sempre foi ofrecer calidade técnica e adaptar os modelos tradicionais de produción de programas ás tendencias comunicativas actuais, ou sea, as redes sociales, basicamente. Sempre apostamos por formatos pedagóxicos e divulgativos. Vale, non se facemos un documental con nenos, non nos dedicamos a que os nenos se peleen e a razar deles, intentamos facer un estudio de observación coa Universidade de Coruña, que nos asistemos, e que nos expliquen que consiste a psicología evolutiva. Non nos ponemos a generar conflitos ca xente, non creemos que a televisión teña que ser amarillista, non creemos que teña que ser entretenimiento puro e duro, ten que ser entretenimiento, pero ten que ter algunha finalidade. Vale, e agora vamos contar un pouco de Perspectiva Local. O que vos vou explicar só vale para este proxecto, porque xa vos digo que a campaña comunicativa ten que adaptar a un público, a un cliente e a un modelo de financiación, vale? Isto moita xente pensa que cando te faz produción audiovisual podes falar do que te dá a gana e facer o que te dá a gana, é mentira. O primeiro que tens que ver é que vale pagar eses vídeos que vas facer, esas campañas que vas facer, e a partir de aí adaptarte. Entón, pois moitísimas veces encantaría che facer algo, pois non sei, transformador radical, pero tens que adaptar a quen paga e estás pois moi limitado, non? Perspectiva Local en concreto foi como unha campaña que diseñamos como contra a comunicación. Isto quere dicir, nos levamos 3 anos como empresa, todas as campañas de comunicación que vemos a nivel turístico están enfocadas desde o marco xacobeo, isto é catedrales de Ribeira Sacra e Catedral de Santiago, o sea, para a Catedral de Ribeira Sacra e a Catedral de Santiago, traer moita xente, o mellor posible, que gasten e que queimen o territorio todo o que poidan e máis, e a poder ser que vengan de Dinamarca, Alemania e Suecia, que eles son ricos e os portugueses son pobres e dan mucho asco. Pois, bueno, pois un pouco intentando escapar a este concepto de turismo masificador, creamos Perspectiva Local, que quería pois todo o contrario, basicamente. Vou empezar polo final, para que sepades de que falamos. Vamos poñer dos vídeos, fixemos aquí no Concello de Santiago, e así, a medida que vos vou contando como surgiu a idea, como definimos o formato e demais, pois tamén sabedes un pouco a que me refiro, porque isto, se non vos dedicades a produción de vídeo, é un rollo, vamos. Problemas do directo, como sempre.
de ocio, de cultura, capitalidade, é moi acolledora, acolle a xente de todo o mundo. O seu patrimonio arquitectónico, o seu patrimonio rupestre, o seu patrimonio cultural en xeral é un dos maiores encantos que lle vexo. Pois é unha vila de conto. Este é o meu sitio favorito da miña cidade, que eu penso que é o exemplo perfecto do corazón verde que representa Santiago de Compostela. É o Parque de Belvís, un xardín inmenso con vistas á Catedral de Santiago. Este miradoiro é unha das zonas que máis me gusta do Parque de Belvís, porque o que tedes ás miñas costas é a cidade de Santiago, pero é o ensanche compostelán, a zona nova da capital de Galicia. E moitas veces pois non a apreciamos o que é o ensanche compostelán, e esta é unha vista diferente de Santiago de Compostela. E o que máis me gusta é que cando cae o sol, cando chega o sol por, pois moitas veces destas fiestas do ensanche, das vivendas do ensanche, aínda queda xente coa luz acendida. É inevitable pensar que o que estará ocorrendo nesas vivendas do centro de Santiago de Compostela. Por iso me gusta ver aquí, desde aquí, como cae o sol sobre a cidade de Santiago. Este é un dos meus rincóns favoritos de Santiago, chamase a Rúa Entre Rúas, é unha calle moi estreita, encántame ver a cara da xente cando estamos aquí sentadas na terraza e pasa que descubren que hai un bar. Como podedes ver, esta rúa é moi estreita, apenas cabe unha persoa sola, e se vos fixades no chan, moitas pedras están numeradas. Conta a lenda que é porque cando arranxaron a rúa puxeronlle os números para saber, despois a volver a colocalas, onde ia cada pedra e non equivocarse. De especial significación para nós sería este lugar de Santa Clara, o Adro de Santa Clara, que como outros lugares, como o Adro de San Martiño Pinario, Mosteiro do Carme, moitos dos cruceiros de Santiago, pois recollen parte da nosa historia máis menos coñecida. Son estos taboleiros de xogo de tres en raya, de pai, fillo, nai, que son de época barroca. O 90% da poboación non cubría as súas necesidades vitais diarias cos salarios que recibían polo seu traballo, entonces viñanse obrigados a mendigar para cubrir as súas necesidades básicas. Entón, isto que nos ven a narrar é a historia daquelas xentes que o primeiro que facían ao levantarse era vir ata Santa Clara ou ata San Martiño Pinario a recibir a súa limosna. Vemos que sempre se respetan as zonas de paso, a zona da entrada non vamos a atopar normalmente taboleiros. É fácil imaginar as comunidades, os veciños daquel entón pasaban o tempo con estes xogos. Non só hai estes acúmulos nas entradas de mosteiros, senón tamén vamos a atopar en lugares como os cruceiros ou na Praza do Obradoiro, que estaría máis vinculado a festividades, a festas patronais, a un elemento lúdico que non temos visto en ningún outro sitio de toda Europa. Bueno, este era un poquillo largo, pero como era
este exemplo, que creo que ilustra un pouco todo o que ven sendo o proxecto. E ahora vamos a ir detallando pues, como se crea, non, unha campaña comunicativa, porque isto xa vos digo, isto realmente parte de algo moi xenérico, intuitivo e básico pues, que ti detectas, non? No noso caso pues, foi unha visita da miña compañeira a Illas Cíes, na que veo unha persona de 45 anos en redes sociales e demais, e veo escandalizada porque había unha cola de 150 personas para poñer o móvil nun destes dispositivos que te agarran o móvil e te sacan un selfie. E claro, ela con 25 anos de audiovisual longo non entendía que estando nas CIES, habendo tantas estampas nas que te podías sacar unha foto e tal, que houbera ese fenómeno, non entendía como se producía eso, non? E foi así, pois, como decidimos intentar crear pois, outra forma de comunicar as cousas e un pouco, pois cambiar o detectar onde estaban as necesidades para cambiar un pouco esos hábitos de consumo que veíamos perniciosos ou que veíamos que non tiñan moito sentido, vamos. Decidimos orientalo todo cara a un turismo familiar, aficionados aos deportes ao aire libre, un turismo de fin de semana, turismo cultural e xóvenes de 18 a 25 anos. O principal motivo desto foi que pensábamos, ou sabíamos, que o mellor Televisión de Galicia e outros entes sí que estaban facendo algún tipo de vídeos por promover un patrimonio cultural, o que sucede que son entes e corporacións que están tan avellentadas, que están nun mundo completamente o seu, que eses vídeos non chegan a ninguén. E que por ese motivo que había que intentar crear un plan distinto en outros soportes, en outras plataformas, que axudara a que algunhas cousas que o público da Galega se que coñece, que a mocidade tamén coñece, non? E por iso escollemos como este público a hora de diseñar os vídeos. Sempre que creamos unha campaña de comunicación, a creamos porque hai algo que queremos revertir, como vos explicaba antes. Neste caso, pois era eso, era as masificacións nun entorno como as Illas Cíes, os dous somos da cidade de Vigo, que nos preocupaba. E entón, a hora de ver esas necesidades, vas detectando unha serie de problemas deste tipo de turismo que vos explicaba antes, que está dentro da campaña comunicativa do Xacobeo, vamos. E que ven a ser a masificación, ahora vamos a falar de cada un deles: masificación, xentrificación, sociedade en rede, aldea global, terciarización económica, comunicación obsoleta e deixadez institucional. Masificación. Bueno, este era un pouco o exemplo que vos poñía antes, non? Isto son 3 fotos, creo que teñen como 12 horas de diferencia entre elas. E como vedes, pois é eso, é a mesma foto, no mesmo entorno, unha zona na que hai a escasos 500 metros unhas salas romanas, é unha das mellores vistas das Illas Cíes, e, bueno, como Instagram popularizou esta foto, igual que moitas destas de tipo bancos e demais, pois, claro, todo o mundo se saca aquí a foto, que é a súa foto na caracola, isto ocasiona que os veciños nunca teñan onde aparcar, ocasiona que os dos bares sempre se estén queixando porque están utilizando o baño e non lle consumen nada, e ocasiona moitos problemas na zona, que, bueno, aparentemente parece unha foto bonita e que non poderías explicarte se non fora que nos gravamos ali 4 veces ao ano, coñecemos isto de hai 20 anos e está cambiado por completo desde que se crearon este tipo de comunicacións. A xentrificación, bueno, creo que se vivides ou coñecedes Santiago de Compostela non vos teño que explicar o que é, basicamente, vamos, é unha das cidades máis xentrificadas de Galicia, na que, os residentes de toda a vida se están tendo que mudar para os barrios dos arredores porque no centro non hai que viva, produto dos alquileres tipo Airbnb, do malestar que se genera porque os peregrinos están cantando, bailando, facendo ruido, todas estas cousas, e que tampouco é normal que estes nun centro dun casco histórico da capital do teu país e teñas 4 peluquerías caninas e non teñas un sitio de comprar pan ou verdura. O sea, é un proceso de xentrificación non máis evidente nas cidades grandes. En Vigo está pasando ahora moitísimo, desde que temos as luces de Nadal. Sociedade en rede, a este chamille Sociedade en rede, que é un concepto que traballamos en comunicación, non é un concepto que se coñeza moito fora do ámbito académico da comunicación, porque non sabía que nombre poñer exactamente sin que resultara insultante, e basicamente ven a ser que os paradigmas de comunicación están cambiando, a xente
estaba acostumbrada a recibir información dun medio de comunicación e que esa información quedara aí, e ahora estamos nunha sociedade en la que todos somos emisores e receptores de información. Eso ocasiona cousas como estas, que esta influencer bañouse nunhas minas de wolframio, foi todo o mundo detrás. Bueno, pues, creo que xa todos coñecen esa noticia, ¿no? Foi bastante viral. A aldea global, esta, bueno, detectámosla de feito cando buscábamos a financiación para o proxecto, detectamos que está ainda máis extendido do que imaginábamos, que ven a ser esa nova tendencia que hai a que veña todo o mundo desde fora, non? A que vayas pola calle unha camiseta de no tenemos planeta B ou non hai planeta B, pero sin embargo te cojas 54 vuelos al año con sus respectivas escalas para visitar dos museos e un bar en que sacarte unha foto e vexas todo como que é normalísimo e que está tal. A nos pasamos buscando financiación, nos promovíamos un turismo local, un turismo cercano, promovíamos que a xente de Galicia pues, nos vai a Asturias a facer o mismo que podía facer no Banco de Valdeorras, o que nos dixeron basicamente que se busca ahora, que veña moita xente de fora, que ten máis cartos e que pues, genera un máis volumen de negocio. Terciarización de servicios. Eu viví 6 anos en Muros, podo vos dicir que basicamente non hai traballo de máis, desde que se está normalizando o alquiler de pisos turísticos, porque todo se orienta ao turismo, entón pues, a xente ali ten 2 meses de traballo nos bares, 3 con sorte, cotizacións de 4 horas, traballando 12 ao día, e, sin embargo, pois, sectores como das mariscadoras, que son xente que traballa 4 horas ao día, ten un salario normal, pois non pode explotar o seu traballo porque non se está apostando pois, por ese tipo de servicios, sino que estamos para un modelo de todo o turismo, ¿no? O sector turístico está ben, pero non é sostible. Non creo que sea sostible económicamente para unha zona. Comunicación obsoleta, viña a ser un pouco o problema que vos comentaba de Televisión de Galicia en certos concellos que siguen sin entender que se existen as redes sociales e despois pensan que comunicar en redes sociales e poñer ao concelleiro de turno dicindoche cousas bonitas sobre o concello, cando en realidad as redes sociales funcionan polo anonimato, funcionan porque ti ves que esa persona non ten intereses de parte, que confías nesa persona, e que esa persona xenera contenido para ti sin cobrarcho, e, bueno, ti que fagas un vídeo, que te gastes toda a pasta nun vídeo para dicir o ben que están as luces de Vigo, poñas, a ver, caballero, bueno, estaba caballero xusto bastante viral, pero bueno, poñas a unha persona con intereses de parte a dicir que todo está bien da túa xestión, pois é un problema. E isto as institucións non entenden, aparte de que eso se gasta moitísima pasta en facer o propio vídeo e despois non hai un duro para posicionamento SEO, para publicidade en redes sociales, para campaña con microinfluencers ou espacios que están especializados en turismo, e ao final o único que faz é como este caso, que é un vídeo que debía ter, non sei que orzamento ten, pero debía ser bastante alto porque ten unha canción de Vetusta Morla no medio do tal, bastante largo e ben feito, 1700 visualizacións. Quer dicir, ao final faz vídeos para que non os vexa ninguén. E este tamén é outro problema que te atopas, que atopas cando ti detectas unha necesidade na tua cidade, como é na miña vila en Muros no seu momento, que cando ti vas a pedir apoio institucional ou tienes unha implicación institucional, resulta que sempre é de unha categoría inferior a que te está recibindo. Se vas ao Concello pertenece á Deputación, se vas á Deputación pertenece á Xunta, se vas á Xunta pertenece ao Ministerio de Medio Ambiente e Transición Ecolóxica. Entón, ao final, o que te atopas é que non hai unha implicación institucional a hora de crear campañas que poida, o sea, que polo contido, interese o enfoque que ten, pois teñen un compromiso social e teñen unha implicación da cidadanía, o sea, que é útil para a cidadanía. Pois eso tamén é moi común. Para todo isto decidimos generar unhas piezas cunha serie de requisitos mínimos, decidimos que sempre para unha persona anónima, que non hai puxera a ninguén, condicionounos na financiación porque xa desbotamos desde un primeiro momento a participación da empresa privada, ou entender que sempre nos iba a pedir que lle saques a túa fachada, que lle saques os teus empregados, que lle saques o seu nome, que lle saques tal. Desbotámonos, limitámonos a queremos que isto sea real, que isto sea dos veciños e que isto teña unha implicación real,
e por tanto non queremos intereses de parte, non pode haber unha empresa, porque queremos promocionar sitios que realmente queran promocionar os seus vecinos, non cabe un interés económico detrás. Entón, bueno, vamos xerando un produto con unha serie de referencialidades que xa vistedes e que vamos explicando agora. Eso, fomentar o turismo de proximidade, como se explicaba, son vídeos sobre todo para que a xente evite coller o hábito de coller un avión como se fora, non sei, coller a súa bici. O sea, intentar, pues, tamén se ponen en valor as cousas que hai cerca da casa, que non é necesario sacar unha foto do Louvre, nin é necesario ir a Burdeos para beber vino. Condicionamos todo o vídeo a que sempre tiveran representación as asociacións da zona. Isto foi motivado porque a medida que íbamos falando ca xente de máis, as asociacións necesitaban un vídeo deste tipo para promocionar o traballo que facían dentro do Concello, pero sempre tienen uns recursos moi limitados e tenen que quitar outro tipo de prestación social ou cultural para financiar vídeo. Entón, o que fixemos foi sempre darles un espacio en cada un dos vídeos. Este que vimos era o colectivo Arrula, que é unha asociación que se dedica a recuperación do patrimonio na zona, a costa de traballo voluntario, e o que se lle fixo é someterles no vídeo para que a súa asociación teña un pouco máis de visibilidade, un pouco máis de repercusión no seu traballo, e non teñan que financiar vídeo por recursos limitados que teñen, como asociación sin ánimo de lucro. E en este caso, pues, poner unha muller do Concello de Mueche que tiña unha asociación que se trata de 400 personas, unha cousa así. Era medio concello. Queríamos tamén acabar con eso de poñer grandes emblemas sin contido, quer decir, ti podes ver agora a Catedral de Santiago en todos os lugares, webs e páxinas do mundo, pero ninguna te explica nin te fala do que é a Inventio de Santiago, do que pode supoñer o cristianismo para Galicia ou outros fenómenos culturais. Nos que queríamos, por iso neste incorporamos o tema dos tabuleiros barrocos, e que os vídeos teñan un contido cultural, que tiveras a visitar a zona e entendas pues, que a xente de Santiago, no barroco, te estaba pedindo nesa iglesia, eran como os casinos da época, moita xente tamén estaba enganchada, os universitarios especialmente, porque facían apostas, xogaban, e que ti te leves como, o sea, que ti vexas un vídeo que vais a unha cidade e sepas algo de como vivían, non que sea como, digamos, como galegos, granito, e conceptos que poderías aplicar para que espacio do mundo. Vale, este concepto utilizámoslo moito nas multinacionais, igual todos o coñecedes porque foi utilizar moito Inditex últimamente, desde a época de Marta Ortega. Se vos fijades, Inditex nunca paga publicidade, pero aí atrás tiveron como un public reportaje, creo que en todas as televisións e periódicos, porque todos os empleados se cantaron o cumpleaños feliz a Amancio Ortega. Eso van a ser conhecido como marketing de emocións, que colleron un evento personal e viralizalo de maneira unha forma pois, de facer publicidade a coste moi barato e tamén de limpiar a túa marca, vamos, de dar unha imaxe positiva de marca, de todos queremos a nuestro jefe, pues genial. Nos aquí utilizámoslo desde o sentido da arraigo que ten a xente. Esta chavala, por exemplo, non puxemos o vídeo, pero bueno, dicía que o que máis lle gustaba da súa zona é que ainda se conservaba a tradición desde había séculos e séculos, e ninguén se acordaba cando parara, de que sempre cando falaba con alguén na rúa poñíase sempre mirando cara ao mar, porque todo en esta zona xiraba en torno ao que sucedeu na lagoa. Non sei. Vale, o que vos explicaba antes, a implicación institucional, pensamos que é un proxecto que ten un valor social e que, por tanto, que ten que potenciarse e financiarse desde as administracións. Nos, como cooperativas, somos cooperativas en ánimo de lucro, isto non o sabe a xente, pero quere dicir que temos un tope salarial e un tope de beneficios ao ano, por tanto, hai moitísimos procedimentos nos que se nos ten en conta, porque somos como un aliado natural da administración, porque non temos lucro nin especulamos cas cousas, porque vamos a ganar o mismo, temos un tope salarial, temos un tope de beneficios, vamos a gañar o mismo, fagamos os vídeos para a empresa pública, para a privada, que para un colega, vamos, non podemos ter lucro ao final de ano. Os referentes locais, este é moi importante, o da esquerda que organiza festas da Dorna, que bueno, aquí non o coñecemos, pero a súa zona é moi coñecido. Este rapaz
un influencer que se chama Santi, no, ahora se chama ahora non me acordo como se chama, na nova etapa. Antes era Pulo, e ahora fixo no dúo cómico, que non me acordo tamén como se chama, que de blanco, pero bueno, que el e outro chaval pues, van facendo unha serie de chistes con retrancas da zona e son así moi coñecidos na etapa. Aparte, ele está moi metido no activismo social, porque reivindica unha temporada que se fixera famoso por tratar de Land Rover para traballar, e fundou todos os cargos que ganou na empresa fundando as máquinas teraperas. Entón, desde entonces, fixose como un influencer social e ten unha asociación tamén para reclamar aos bancos os créditos abusivos, as cuotas, e tamén para reclamar que non se poñen máis máquinas teraperas que panaderías no teu barrio, para desincentivar eso. Vale. E investimento en publicidade e SEO. Básicamente, nos en todos os proxectos que facemos deixamos unha parte para gastar en publicidade, porque non ten sentido facer proxectos de autoconsumo. O sea, non ten sentido que te fagas un proxecto para verlo ti, cos teus concelleiros ou coa túa asociación, e que non chegue a xente. Entón, nos en todos os proxectos deixamos unha partida destinada a publicidade, e cando ideamos como iba a ser o proxecto, decidimos facer un portal web que estivera orientado a posicionar correctamente os vídeos na rede, vamos, que os atoparas facilmente. Entón, bueno, tiramos aí na publicidade están Orgullo Galego e Anxo Sánchez, que son Orgullo Galego un portal con 400.000 seguidores nas redes sociales, en Twitter, Instagram, TikTok e YouTube, e Anxo Sánchez, que, bueno, un informático da Coruña que traballa moi ben todo o concepto da comunicación, entende moi ben como posicionar os proxectos, e, vamos, que funciona moi ben a nivel de atoparlle como posicionar os teus vídeos. Vale, unha vez que tes un pouco o que vos fui enseñando serían os condicionantes para facer o contido do vídeo, non? Xa temos os mínimos, non queremos isto, vamos a querer fomentar esta outra cousa, e despois a eso tens de dar un formato. Por que se lle dá un formato? Básicamente porque queres asegurar que o vídeo teña sempre un ritmo, non que vayas a gravar con unhas monxas ou convento, que sea unha canción de 15 minutos, e despois te vayas a gravar con un clube de fútbol e os chavales te zapatean e non. Entón, ti tens que decidir como vai ser o formato do vídeo. Neste caso, escollemos entre 3 e 5 minutos. Escollemos sempre o formato de promocionar 3 lugares en cada concello. Se vos fijastes ao principio de todo, hai sempre un clip que é como o máis emblemático do sitio, como un clip de Aeres, enseñando todo o concello, bueno, todo o que nos entra no minuto. E despois é que cada un dos invitados escolle un lugar. Entón, eso manténse en todos os vídeos. Isto fase tamén para estandarizar e aforrar costes. Vale, nós podemos ofrecer o vídeo a un precio máis barato que moitísimas productoras, porque estamos estandarizando o formato, é sempre igual, temos sempre a mesma implicación, temos sempre a mesma duración, temos sempre os mesmos tempos de montaxe, máis ou menos iguales, e, por tanto, é polo que podemos aforrar os costes. Nos, creo que ahora a diapositiva. Vale, e a vez que diseñamos eso, diseñamos como vai ser eso, non? Nos, neste caso, decidimos que foran concellos, todos os concellos de Galicia. Neste caso, comenzamos pola Coruña, porque financiaba a Diputación da Coruña, e queríamos ter en todos os concellos que fora representativo o interior a costa, o patrimonio a paisaxe, que fora un mensaxe á cámara e un ton informal. Non queríamos, cando nos chamabas para gravar a xente, a pedirles participacións, e que che dicían, non falo, que non sei nada de historia, como que teñen moi interiorizado, que só poden falar no seu pueblo, só poden falar de tal os guías turísticos, non? Nos queríamos evitar esas linguaxes técnicas e tal, queríamos que fora informal, que eu me fora a casa a concello deste home, e me dixera, a mí me mola isto, porque sí, venía aquí a tomar algo cos meus colegas desde pequeno e me pego no polo. Non queríamos o rollo de desprofesionalizalo ou que quedara moi técnico. Eso, contar sempre co tecido asociativo e que houbera igualdade de xénero. Aquí o que fixemos foi sempre a cuota de intentar que, ante a dúbida, houbera sempre 2 mulleres, ou que a asociación a representar unha muller, xa que era sempre 3, non un número impar, e intentar un pouco desigualar a favor da muller, porque sucede tamén cando chamas moito, que sempre o que sabe todo del pueblo se logra. As cales decidimos diseñar un portal web, como os comentaba, e
investir en canles que tenían xeradas comunidades, en este caso era o Mundo Galego, 400.000 seguidores. Enviamos as notas de prensa, cubrirono bastante ben, creo que despois hai reportes por aí, e a viralidade en sí, que era a través do marketing de emocións e dos propios vecinos que participaban, que enviaban o enlace ou o vídeo a través de WhatsApp, e entón, pues, generaba certa viralidade. Diseñamos o orzamento, no que temos en conta os desplazamentos, a amortización de material, salarios, portal web, o mantenimento da web e a publicidade. E isto como... Vale, aquí ao principio de todos os proxectos o orzamento non é moi real, porque é iso, además de que te invertir no portal web, pero despois xa te queda feito. Despois tes un coste de mantenimiento que é máis baixo. Entón, bueno, ao principio se te tiras por riba, e ao final... Vale. E ao final, pois, sale unha cifra, tens que decidir como financiar, porque como vos contaba ao principio, a mí me encantaría un millón de veces facer un millón de proxectos, ser director de cine, tirar niños anos, non, lendo sobre a Idade Media, facer un novo Juego de Tronos, pero como tens que comer todos os meses, pois tens que ser pragmático e tens que ver onde podes sacar cartos para facer a tua proposta comunicativa. Aquí tendes as opcións que normalmente tiramos todas as productoras, hai seguramente máis formas híbridas, pero bueno, en xeral están as máis grandes, que é o patrocinio ou publicidade de empresa privada. Esta xa descartamos polo que vos dicía, que non intereses de parte, non queremos que desvirtualice, o sea, que desvirtúen o proxecto, queremos que sea natural, non queremos condicionar o contido. Contratos menores, estes son un tipo de contratos que che fan os concellos e nas diputacións, nas consellerías da Xunta, que teñen un tope de 15.000 euros, o cual, como o vídeo era moito máis barato, pois poderíamos acceder a algún destes contratos. Ti vas a salir, en vez de a túa proposta, debes ter un carto que poden asignar a xente, e se nos parece interesante, pois danos. É un proceso hiperlento, pero que unha vez que si che funciona con alguén, pois, bueno, suelen tirar sempre da mesma xente. Concursos públicos, que foi como se financiou este, a través dun concurso da Diputación de Coruña, que lle chaman financiamento de proxectos de interese, bueno, non acordo exactamente, interese cultural ou algo así. Aquí pedimos os cartos, a Diputación danche un porcentaje de financiamento, pero deixa aberto a que podas financiar o que che falta con outras empresas hasta o total de proxecto. Por exemplo, neste caso nos presentamos 20 vídeos, que era un total de 20.000 euros, se mal non recordo, e concederon uns 12.000. Pero deixaban xa aberto a que ti foras financiando ese proxecto concello a concello, hasta cubrir os 20.000, non podes ter lucro, o sea, non podes chegar aos 25, que foi a modalidade que utilizamos nós. E despois un híbrido, no que é ese que podes tirar un pouco a empresa privada. Resultados, conseguimos sacar adiante de 17 vídeos, que promocionamos na canle da que falamos no mes de marzo, tivemos 35.000 visitas ese mes, con 20.000 usuarios, o sea, cada un casi 2 vídeos e medio. Despois, no mes de abril, maio e xuño, tivemos 70.000 visitas con 40.000 usuarios. A media que a xente aguantou na web son 2 minutos e medio, isto date un pouco a idea de se a xente lle está gustando ou non. Baixa moi rápido porque hai xente que lle dá sin querer que corta o segundo, entón, non, o sea, o minuto, casi todo o mundo chegou ao minuto 3, así que é unha boa señal do ritmo no que va o vídeo. Unha media de 1.000 likes nas redes sociales de cada vídeo, e despois, a raíz da promoción, si que recibimos moitísimas chamadas de asociacións, vecinos de como concello, tal e cual, e así como tamén dos distintos medios de comunicación. Si que a raíz de unha reportaxe que nos fixo o Lago de Galicia, despois empezamos a salir en Artabria Digital, despois en Que Pasa na Costa, en varios así medios, en Cadena Ser, fixeron unha entrevista, un pouco porque, bueno, van todos os medios van bebendo de outros medios, entón, unha vez que sales un pouco coñecido, vas ao resto. E aquí planteamos a segunda fase do proxecto. Esta era a primeira fase, onde conseguimos os cartos coa Diputación, e despois propuxémonos que cada ano queríamos incorporar 12 concellos novos e queríamos salir da provincia da Coruña e meter concellos novos. Entón empezamos a visitar os diferentes concellos de Galicia, xa enseñándolle todo o proxecto dunha maneira máis breve que aquí, non aburrirnos tanto, intentando pois que a xente se implicara. Os custes reais da produción eran 1.000 euros por vídeo e 150 iban destinados a promoción. Para que vos fagades unha idea, se non está en audiovisual, isto andaría en torno con a productora normal entre 1.500 e 2.000 euros.
Entón, pues, bueno, sí que o que viña a ser os concellos parecía barato, sí que non houve un problema de custos. Vale, e a medida que íbamos facendo estas novas incorporacións, démonos conta que igual deberíamos meter a empresa privada de por medio. Pero, se aceptaban, non salía no vídeo de ningún xeito. Isto sucedeu porque atopámonos un montón de... Bueno, cando vas de concello en concello, según quen goberno, según os poderes políticos, podes obter uns resultados distintos, e ás veces o mismo poder político, o sea, non ten nada que ver, non é unha estrategia moi consensuada. Entón, bueno, sucedeunos que hubo unha zona que lles gustaba moitísimo o vídeo que fixemos de Brión, en concreto en Ames, e que por que non facíamos o vídeo en Ames? E o Concello de Ames non quería facer o vídeo. Entonces, propuxéronos desde unha empresa, en plan, nós solo nos metedes o logo final, metedes a ubicación na web do negocio, e no vídeo que sabe que vos que irades, vades aos sitios que vos dé a gana, e nós non temos que salir para nada. Este vai ser un vídeo que grabamos ahora para o mes, porque aceptamos esa financiación a cambio de que non influya no contido. O sea, non só logo metemos ese problema, que non influya no contido, pero que non salga no vídeo. E despois, pois eso, vais incorporar tamén o Concello de Fisterra, que me pareceu interesante. Ese xa é como o mismo modelo, vamos, o modelo institucional. O que vos contaba, quería ir a reunirme con todas as diputacións. No Ourense pasou o que vos contaba ao principio da charla. Ourense está, eso foi culpa miña, que me decían que andaban metidos en publicidade, non? Cheguei ali e dixeronme que non, que eles que teñen toda a estrategia comunicativa centrada en que chega o AVE a Ourense. Entón, que non lles interesa facer un vídeo en galego, que non lles interesa facer, o sea, todo o que non chega al metro de Madrid non lles interesa. Sí que é certo que despois, para ver a súa última campaña comunicativa, é certo que todo o último que teñen, unha campaña, aparte de utilizaron a influencers destes de 700.000, 200.000 seguidores, tipo, non me acordo o nome, pero bueno, destes coñecidos, vamos. E sí que todo o que tiñan metido estaba centrado entre a xente de Madrid a Ourense, e que en Ourense pois coñecerán as distintas opcións termais. Entón aí xa non tens nada que arañar hasta que o ano seguinte, bueno, así o ano seguinte ya por meterse en outro tipo de campañas distintas que non este detrás en Madrid. E despois, pois, bueno, outras diputacións funcionan xa co seu equipo técnico, non suelen facer contratacións de contratos menores e sacan concursos públicos, como pode ser a de Pontevedra. Entón aí, salvo que xa estés metido con eles, é moi difícil. Vale, e outra cousa que nos surdiu no medio desta produción foi que tamén detectamos que cando fomos a abrir o proxecto a zona sur de Galicia interesaba o que venía a ser o norte, o sea, o do Porto para arriba, o norte de Portugal. Entón, bueno, pues planteámonos tamén subtitular e traducir os vídeos ao portugués. E outra cousa que nos pasou foi crear redes sociales propias ao proxecto, xa que a web, como tens que pinchar nela, sabes a túa rede social, o que facía é que viralizase moito menos. Nos isto de principio descartámonos, porque ca subvención da Deputación tens que asegurar uns números de unha repercusión, entón queríamos ter moi controlado todo, de saber cantos plays había, canta xente estuvo, que minutos estuvo, cando se foi, para saber se o proxecto cumplía as expectativas ou non. Unha vez que xustificamos o proxecto, que todo estuvo ben, sí que miraremos de crear un espacio de redes sociales propias e movelo de outro xeito, ahora que estamos xa máis liberados, que xa non estamos atados pola subvención. E nada, nas últimas conversas temos apalabrados ahora mismo 6 dos 10, o sea, temos que conseguir 4 máis para cumprir o propósito deste ano. Nas novas propostas pedironos que o que querían era que partíramos o vídeo en 3, con cada un dos vecinos, para utilizar nas súas redes sociales. Entón, como que quien paga manda, iso tampouco non supón ningún problema. O novo formato é entregamos un vídeo largo e 3 cortes pequenitos para que podan meter nas súas redes sociales. Isto, nada máis que decir. Creo que me asustei, non? Perfectamente. Que iba aí embalado porque creía que era menos de... No, perfectamente. Tiñas marche tamén. Pois nada, obrigado a David pola súa intervención. Eu creo que é moi interesante porque isto entronca perfectamente. Vou dar paso a alguén que quere facer preguntas. Facer unha pequena intervención, contextualizando, non? Porque, bueno, ti non estiveches, pero as túas primeiras intervencións foron un pouco a presentación, digamos,
da situación e de problemas de turismo, non? Entonces, desde o punto da xeografía humana, na que eu me quedei con un termo que me parece moi interesante, Xo Manuel, no que falaba de coleccionistas de lugares. Algo que tú tamén, non chamando así, tamén fixeche referencia. Precisamente, fixechedes unha campaña tentando atacar isto, non? E despois tamén, Elías, no que falaba de como a narrativa influe no turismo e como os turistas perciben e viven as cidades. Algo que vos tamén queredes, digamos, atacar e solucionar de algún modo. Pois ben, antes de dar paso ás vosas preguntas, quero facer unha que a ver que me podes contestar, porque esta campaña está focada principalmente en xente de Galiza para Galiza. Pero claro, os poñentes previos nos explicaban que un dos grandes problemas é o turismo que ven de fora. Ti crees que existe, isto é, digamos, unha resposta a ficción, tú terías algunha solución precisamente para, digamos, que o target fora ese turismo externo e facer unha campaña similar para potenciar o turismo respetuoso, digamos, desmasificar esas zonas que ou esa información que lle chega desde fora? Sí, a ver, nos contemplábamos eso, o que contemplábamos tamén cando facíamos os vídeos era nunca sacar os referentes que xa se coñecen, quero dicir, sempre intentábamos, eso sí que yo condicionábamos a xente, intentábamos que foran fora, non? E eso, e se te vas a Muros, como por exemplo gravábamos en Muros, pois intentar non sacar a costa, intentar sacar o interior, porque ao final os problemas que teñen a xente é porque todo o mundo vai ás mesmas playas ás mesmas horas, non? Nós, polo que non, o sea, eu personalmente, polo que non comparto o tema de crear un modelo para turistas, é que creo que o turismo, pero isto é unha opinión, que non teño datos, que quero dicir que eu non veño do vosso sector, é unha opinión como consumidor e como persona, vamos. Eu non creo que se podan diseñar, non creo que se poda diseñar nada mentras se normalice salir constantemente polo mundo, o sea, mentras non se cambien os hábitos de consumo. Entonces, eu non creo que se poda facer unha campaña, creo que en tal caso poderíase facer unha campaña se o turismo fora por proxectos vitais, non? Como se facía antes, que tú te vayas a estudiar un ano a Cuba, pois, bueno, non creo que, non sei os datos, pero non creo que sea o mismo que ti te collas todos os anos un avión para tal. Entón, nese caso, nun tipo de turismo por proxectos ou demais, sí que creo que podería haber unha campaña que desincentivara as masificacións e demais. Noutro non, creo que é inviable, creo que o que temos que cambiar é a forma que temos de consumir tamén, aparte deso, pero bueno, unha opinión personal. Sí, non, quero dicir... Non quero atacar a ninguén na sala que colla aviones. No, a todos os aviones que queira. Precisamente, todo o mundo foi moi crítico con isto, no, pero era como, tú aquí nos traes as solucións, antes se presentaron os problemas, o contexto, bueno, Silvana tamén tocou un pouco como a educación, igual pode contribuir á sostenibilidade, pero bueno, tú como eres, digamos, o portador da mensaxe dunha solución, algo que funcionou e algo que de verdade está no mundo para tentar cambiálo, pois aí era un pouco a orixen da pregunta. E nada, queredes facer alguna pregunta a David? Animadevos, veña. Isto sempre complicado. Entonces, bueno, a mí tamén me dá moitísima vergonza preguntar sempre. Sí, eu pensaba que... foi a Silvana porque era tan interesante que tiña un montón de dúbidas. Sí, pero eu pensaba, claro, cando somos máis novos sempre nos cuesta máis falar, non? Ou depende tamén de onde veñas ou da experiencia que tiñas vital, pero bueno, eu pensaba que co empuxe de Silvana iba a funcionar mellor, pero bueno, veremos ahora na mesa redonda. Eu xa vos convido se queredes a subir, vale, a que podamos discutir un pouco de todos destas cosas que se falaron. Se vos poñedes aquí vos.